Eu son Carolina, son unha persoa que empezou a falar o galego pois a principios de xaneiro do 2023. Miña nai crioume desde sempre no castelán porque ela consideraba que iba a facilitarme pois a hora de ser adulta, o tema dos traballos e un pouco pois a vida. Entonces, aínda que a miña familia falaba en galego, pois eu sempre fun criada no castelán, comigo sempre falaban en castelán. Sempre tiña esa espiña clavada de que quería falar en galego porque gústame, sempre lía en galego, pero sempre me daba como moito reparo cambiar, porque ao final a xente conóceme no contexto do castelán. Nunha charla de Xavier Quiroga, que el dixo que para manter o galego hai que falar en galego, escribir en galego, e aí foi o cambio de chip que tantos anos levaba desexando facer, empecé a falar en galego, pois sobre todo no traballo, unha das miñas compis que estaba como moi encima, para que non se me fora o chip ao castelán ao principio, non as primeiras semanas, era como que me adaptei super rápido, era como que non che costou nada. Entón, porque ao final eu creo que ao final creces, eu crecín co galego, aínda que non o falara, crecín con el, entonces foi bastante fácil. É raro cando falo ca xente que non é de aquí de Galicia e cambio o castelán, pois con amigos que teño fora de Galicia, eh, síntome rara. Ao principio é complicado porque é verdad que a xente conóceche no contexto do castelán, entonces creo que se sinten máis raros eles que a ti. É necesario intentalo porque normalízase rápido. Unha mensaxe que teño dunha camiseta, non, que di que ao final as linguas unen, non separan, non? Entonces, bueno, que o galego ao final é tamén unha lingua de unión.